Estes dous textos están aínda, por así dicir, na fornalla. Son inéditos e forman parte do traballo dos últimos meses, en que despois de bastantes meses e incluso anos alonxado da poesía, pois algo me golpeou. Pode ser a necesidade de recuperar o diálogo comigo mesmo e a reflexión. Son dous textos en transformación. No día de hoxe pois xa variaron do que inicialmente foran. O primeiro é Nena do mar de Gaza. O seu motivo próximo é unha foto estarrecedora que apareceu, se divulgou por a prensa mundial alá no mes de xaneiro, cando o exército israelí masacraba o pobo palestino na franxa de Gaza. Deume á memoria un coñecido poema de Paul Celan que falaba do xenocidio nazi. Veume á memoria as palabras de Adorno cando reflexionaba se despois de Auschwitz aínda era posible a poesía. O terror de Auschwitz só foi un inicio, un prólogo de tantos terrores que despois volveron a aparecer. É claro que a poesía, como a fotografía, como a testemunha, sigue sendo necesaria para sermos humanos. Nena do mar de Gaza. Onde houber leite negro da alba para beber contigo o mar de Gaza nos teus ollos fríos, nas concas dos teus ollos que se abren como abismos negros como o leite que dá o espanto, ou unha ponla de abelaira soterrada entre cascallo e a metralla de lucecús extraños, de lúas desprendidas, de animais atroces que gravan na noite o seu lamento, de silenzos afiados como balas de corpos destrozados, de flores chantadas como a ti en terra amarga. Onde houber leite amargo para beber contigo no teu riso vivo, nena do mar de Gaza, ou comermos o pan negro da tristura e saber que hai primavera e unha razón solar para facer máis vida e embellecer apenas como guardiáns dos días, para contar apenas os días que van fuxindo, as follas que un vento leva, os viaxeiros que atravesan o camiño, e só, de tarde en tarde, un golpe de tenrura. Beberemos leite negro na túa memoria, promesa perdida, flor de Gaza segada no arrauto da blasfemia, e selaremos os teus ollos coa moeda máis prezada, a raiva para quen cortou os teus cabelos de ouro, a raiva para quen cortou os teus cabelos de cinza.